Ourenselecciones2008.psoe.es mantiene un esquema similar a las webs que la Unidad de Desarrollo e Innovación de los Socialistas ha creado para cada una de las provincias del Estado. Pretende ser un punto de encuentro entre candidatos y ciudadanos. Nos podrán formular preguntas que contestaremos no grado con mayor rapidez que nos sea posible, pero casi de forma inmediata. Formalizarán suxerencias que serán recollidas e incorporadas á iniciativa política e ás propostas do Partido Socialista na provincia, e tamén será un lugar para conocer as nosas propostas e a nosa actividade. É unha plataforma onde os veciños da provincia poden facer preguntas aos representantes, así como enviar propostas, ideas ou necesidades que creen positivas para Ourense. Isto é principalmente a idea da página web, non é onde nós vamos expor todas as nosas novas, a actividade diaria do partido non é estar na página web, falaremos despois do blog de campaña, senón que é máis para que os veciños se dirixan a nós. Para Alberto Fidalgo no cabe duda alguna de que esta legislatura ha sido la de la modernidad, por lo que la campaña tenía que tener el mismo matiz innovador. Para eso se fixeron leyes que ampliaron as libertades e dereitos dos ciudadanos, se fixeron leyes educativas para prepararnos o futuro e para prepararnos nese gran espacio competitivo europeo de educación superior, se fixeron infraestructuras incrementándose nun 33% as infraestructuras e a inversión do ano 2004 con respecto a hoxe, e, por suposto, se fixo unha aposta importantísima por I+D+I. Mamá sempre acerta. Para min acertar é fácil. Sempre elixo Abril. O meu aceite de oliva de confianza. Garantía de sabor e calidade. Abril leva a alegría ao meu fogar. Acerta sempre con Abril.